Ola, moi boas, que tal? Hoxe vamos a falar de que podemos aprender con Caracol Cara de Col, este libro que temos aquí, que xa tes seguramente na túa librería. Quero recordarche que se o queres conseguir, podes conseguilo en algunhas librerías, pero tamén o podes conseguir na miña web, vaiafernandez.es, na pestañiña que pon tenda, aí tes todos os meus libros, incluído estes, e incluído o audiolibro, que é, como xa sabes, de descarga gratuita en galego e en castelán. Ben, hoxe quería falarche de que cousas podemos aprender ou que cousas podemos traballar con esta historia, con este conto. E a min gústame de algún xeito non solamente quedarme no que é máis evidente, sino que ir a rascar un pouquiño máis. Eu cando collo un libro adoito ir a estas, a veces ven nas últimas páxinas e a veces ven nas primeiras, donde podemos ver os créditos, e hai normalmente información que para min é de interese. Neste libro, por exemplo, ademais pois, de ver quen o edita, quen o maqueta, todas estas cousas, quen o corrixe, que a corrección é moi importante, aparece aquí un apartado en donde, neste caso, nos fala da importancia que ten para nós o respeto pola natureza. Como sabes, calquera dos libros da colección O Xetivo Alambique, que hasta agora temos Laia e Caracol Cara de Col, son libros, son contos que se basan en tres piares principais. O primeiro é a promoción do idioma, da nosa lingua, da lingua galega. O segundo é promover tamén o amor e o respeto pola natureza. E aquí vou, porque o facemos de distintos xeitos e logo vamos a falar un pouco máis profundamente de isto. O terceiro é que traia consigo unha aprendizaxe emocional, é dicir, que a historia nos traiga algo que nos sirva para a vida. A historia traeo, pero non soamente a historia, sino que podemos ir a mirar un pouco máis alá e ver que máis cousas nos poden ser útiles. Entón, cando eu falo de promover o amor e o respeto pola natureza, vamos a falar de esa parte que ten que ver co que nos conta a historia e de que maneira se conta esa historia e que elementos hai, pero tamén buscamos, ou desde logo desde Verme Editora, buscamos que teña unha coherencia a mensaxe que queremos mandar co que facemos en todos os niveis, non solamente no propio conto, sino no produto, no formato no que vai, non? Entón aquí, neste último apartado, poderedes ver cousas como que para nós é importante a pegada que deixa fabricar este libro e tamén os materiais que utilizamos. Entón, se eu quero respetar a natureza, pois vou ir a buscar un tipo de papel pois que sexa ou ben procedente de bosques sostibles ou ben que sexa un papel reciclado con brancura natural, libre de cloro, que as tintas que se utilicen para imprimir sexan tintas vexetais que estean libres de aceites minerais e de minerais pesados, porque estas cousas son boas para o medio ambiente e son boas para nós tamén. E ademais nós que o vamos a estar manipulando constantemente, pois é importante que veña feito con uns materiais que sexan respetuosos para nós. Neste caso, no de Caracol Cara de Col, tamén quixemos facer, poñer un gran de area para, de algún xeito, compensar a pegada de carbono que supón fabricar o libro, porque ao fin e ao cabo, pois vai haber unhas máquinas que van a estar traballando, vai haber un transporte que vai a vir por carretera a traer o libro e logo a distribuílo. Entón, de algún xeito, a maneira de intentar compensarlle a natureza eso que lle estamos sacando, pois foi decidir entregar a todos os mecenas
e a moitas persoas máis, pois son sobres de sementes ecolóxicas que son sementes, é unha selección de plantas con flores que atraen insectos, non calquera tipo de insectos. Hai un sobre que se chama Mieliplus que atrae insectos polinizadores como as abellas e as polvoretas, e hai outro sobre que se chama Ausiplus que o que atrae son insectos que combaten plagas, como por exemplo poden ser as xoaniñas, que combaten, entre outras, a plaga do pulgón. Para que se fai isto? Unha, pois para que haxa máis flores e haxa máis abellas, que necesitamos abellas para a nosa supervivencia, pero tamén para que nazcan as plantas e para, bueno, pois para poder vivir mellor, pero que ademais estas flores, ao atraer este tipo de insectos, axúdannos a fomentar a agricultura ecolóxica. Entón, de alguna forma, pues con estas pequenas cousas estamos intentando ser coherentes con ese mensaxe que mandamos de promover o amor e o respecto pola natureza que nos lo dá todo. Entón, isto vámoslo a encontrar na última páxina. Claro, con este comentario tan sinxelo, con isto pequeniño que hai aquí, realmente xa poderíamos facer unha aula. Xa poderíamos facer, por exemplo, unhas dinámicas de investigación. Entón, dos libros que temos na nosa librería ou aqueles libros que máis utilizamos ou que máis nos gustan, vamos a facer esta pesquisa, vamos a facer esta investigación para ver como se fan estos libros e se realmente están axudando ou non a cuidar o medio ambiente. Por exemplo, porque hai moitos libros que xa traen estas especificacións ou traen os seus selos. Creo que é importante ter isto en conta tamén, non? Que fagamos un consumo que sexa responsable e que nos axude a ter unha vida máis sostible. E aquí xa estamos metendo unha lección, non? Para as nosas crianzas. Logo iremos a outra parte de como intento promover esta idea do cuidado e do respeto pola natureza. Pero igualmente en estas cousas que trae este conto, aquí vemos un montón de nomes, así todos xuntos, aquí como mencións especiais. De que estamos falando aquí? Dirás ti, vale, si isto significa que houbo unha campaña de mecenazgo para crear este libro. E iso que pode ter de interese dentro dunha aula? Eu creo que moito, porque nos fala da cooperación, fálanos da colectividade e como a través do apoio colectivo podemos sacar adiante un proxecto inicialmente individual, pero que logo se vai a transformar gracias a ese apoio colectivo nun beneficio colectivo. E creo que este é un valor tamén que se pode traballar, non que se traballa directamente nas aulas, pero esta é unha excusa máis para volver a falar disto de como colaborar, como cooperar para ter un beneficio común. ¿Sí? Aquí mismo, xusto encima destos primeiros mecenas, grandes mecenas, vas a ver esta parte que fala da dislexia, porque este libro pretende tamén ser inclusivo. E aquí partimos de unha premisa que é a de sei que hai crianzas que se desconectan da lectura pola dificultade que teñen á hora de ler, sobre todo se son textos grandes ou que teñen, bueno, pois que hai no conto, pois hai moita letra. Isto desconectaos porque teñen que facer un sobreesforzo e refírome pois a persoas, por exemplo, con dislexia ou con outras condicións que poden dificultar de alguna forma
tanto o aprendizaxe como a lectura en sí. E aquí falo xa, pois desde a miña propia historia, porque eu son diagnosticada moi tardía. Durante toda a miña etapa como estudiante, ninguén se percatou de que eu podía ter ninguna dificultade de aprendizaxe porque, según esa xente, eu era moi intelixente. E como era moi intelixente, se logo non acadaba os resultados que se esperaban acordes á miña intelixencia, a deducción que facían esos adultos que me acompañaban era que a rapaza é vaga. Comprenderás que co tempo collinlle manía esa palabra. E a día de hoxe, cada vez que o escoito, ai, é que é unha vago, é un vago, pling, a min encéndeseme unha luciña vermella que me di, bueno, vamos a mirar máis alá, que a ver se non vai ser vagancia e vai a ser outra cousa que está aí oculta detrás, non? No meu caso, eso, o que esas persoas lle chamaban é moi intelixente, pero é vaga, en realidade ten un nome, chamase dislexia. E a mí o que me pasaba coa lectura, a miña casa estaba chea de libros, por sorte había libros, ata dentro dos armarios había libros, a min encantábanme. Eu adoraba mirar aquela librería que construíra un primo meu con uns tableiros que había na eira, estaba todo cheo de libros, pero cada vez que collía un, eu empezaba con moito ánimo, con moita ansia, pero logo empezaba a sucederme cousas como que remataba unha páxina e decía, non me enterei, teño que volvela a ler outra vez. Ou a darme conta de que estaba dicindo frases que non tiñan sentido, porque confundía as palabras e tiña que constantemente volver atrás, ou que se me mesturaba unha liña ca seguinte e tiña que ir poñendo algo, unha marca, un lápiz ou algo que me axudara a que non se me mesturaran as liñas, porque senón non enteraba de nada. E iso era un esforzo que me deixaba a cabeza bombada, dábame hasta sono, e isto impediu que eu fora capaz de rematar un solo libro hasta ser ben adulta. Dirás ti, e como fuches aprobando? Eu busqueime estrategias. Eu busqueime estrategias, pois como ter irmáns maiores que foron ás mesmas clases que a min e tiñan os resúmenes dos traballos feitos, por exemplo, de esos libros que se supoñía que eu tiña que ler, porque de aquela non tiñamos ChatGPT, nin tiñamos internet, nin ninguna destas cousas, pero unha busca estrategias. Igual que cando xa estaba no instituto, pois para sacar boa nota, conseguir boa nota en certas asignaturas que eran de estudio máis densas, confeso sin ninguna vergoña, a miña estrategia foron as chuletas. Unhas chuletas monísimas, preciosas, que eran tan maravillosas que a maioría das veces non precisaba nin sacalas do bolsillo. Porque o feito de ter que resumir para que entrara naquel rectanguliño tan pequeno e logo ilo doblando e ter localizada mentalmente en onde estaba a resposta a cada pregunta, facíame ter a necesidade de prestarlle tanta atención á elaboración desas chuletas que esa misma acababa sendo a miña técnica de estudio. Sí, creía isto que me decían, creía que era vaga, non era certo. O que tiña era unha dificultade grande. E como me gustaban os libros, o que fixen foi aficionarme á poesía. Porque na poesía había grandes historias dentro de textos moi pequenos. A mí tamén, desde moi nena, me encantaron as metáforas, as fábulas, entón permitíame que eu además pudera imaginar, elucubrar, intentar descifrar que había aí detrás, que non era tan evidente como decía a propia palabra. Para min era fascinante isto. E ademais isto axudoume a non desconectarme de todo da lectura. Desconecteime por completo dos libros longos, non lín unha novela hasta ser moi maior, leía contos, leía libros de relatos, leía poesía,
mercaba audiolibros, porque si o escoitaba, aí sí que non tiña ningún problema. O meu problema era cando tiña que ler, pero se o escoitaba eu podíame pasar horas escoitando audiolibros e enterándome de todo, por suposto. Entón, cando eu estaba co proceso de creación deste conto de Caracol cara de col, o que sucedeu foi que coñecín a unha amiga maravillosa que se chama Carolina Rivela e ela, que é logoterapeuta, descubreume unha tipografía que se chama Dyslexi. Bueno, ela creo que me falou da Open Dyslexic, pero logo Martiño, pescudando, descubriu unha que se chama Dyslexi, escribese Dyslexie, e que foi a que decidiu poñer en este conto. Pero aquí tivo unha idea fantástica, tamén por deseño, ¿no? E que eu aplaudí moitísimo, que foi a de poñer esta tipografía que o que fai é axudar a lectura nas persoas con dislexia. Ten unhas características que é moi redondiña, cada letra está moi diferenciada, ten máis carga de tinta na parte inferior da letra e ademais os paus das Cs, das Ps, destas cousas son un pouco máis alongados. Estas dúas condicións evitan que lle deamos a volta, que é algo moi típico das persoas con dislexia. Entón, evitando xirar a letra, a palabra enténdese mellor, e como as letras son tan redondeadiñas e se distinguen tan ben unha de outras, tamén é máis difícil que fagamos outra cousa que é moi típica, que esta é a que máis me pasa a min, que é a de ler as primeiras letras, ler as últimas e deducir a palabra. Porque como se me xuntan tanto, cústame diferencialas, entón eu miro así por encima, fago así un barrido rápido e deduzco que palabra hai. Claro, cando acerto é fantástico. Pero cando non acerto, acabo a frase e digo, isto non debe estar ben, e teño que volver a ler. Entón, se esta letra me evita facer estas cousas e xa na esa primeira lectura eu comprendo o que estou lendo, uau, a lectura é moitísimo máis fluida, a comprensión é moitísimo maior e eu teño que decir que o meu cerebro descansa cando eu leo con este tipo de letra. Entón, esta tipografía utilizámola para as partes da narración. E os diálogos lexiu Martiño Picallo, que é o deseñador, o que fixo a maqueta, elexiu outra tipografía distinta, pois máis común. Isto tamén ten un sentido, porque non hai nada. Eu non me topei prácticamente nada coa tipografía Dyslexic. Entón, a forza eu teño que adestrarme para ler tipografías habituais. Entón, este libro permite que na narración o cerebro descansa, afloxa, e cando chega o diálogo fai un pouco máis de esforzo para intentar comprender. A ver se podo compartir pantalla. A ver. Si isto é así, xa sei que podo compartir eu. Pero, en onde o teño? Sí, isto sí. Ai, que non encontro. Non encontro. A ver, aquí. Compartir. A ver si é isto. Compartir pantalla. Ai, teño activada, pero non encontro onde se fai.
la xa sei que te, pero non o fixen. Entón, sei que pois non vou a perder máis tempo e vou te ensinar directamente na cámara, se te parece ben. Aquí vese perfecto. A ver se enfoca. Temos esta é a Dyslexic e esta é unha tipografía, non sei que non me ten, pero é unha tipografía máis común. Se te fixas, eu, por exemplo, aquí eu vexo un paquete. E aquí vexo letras perfectamente diferenciadas. Entón, facilita moitísimo, moitísimo, de verdade, facilita moitísimo a lectura. Daba un pouco de mágoa isto de non encontrar en onde compartir. Y espérate, que creo que lo encontré. Vale. Sí, atopeino, pero puedo abrir por aquí donde tengo esta pantalla. Vamos a abrir aquí con documentos, a ver si me pongo. Así puedes aprovechar para o mellor se necesitas ir a coller auga ou ir ao baño ou calquera cousa, mentras eu preparo esta páxina que te quero mostrar. Ay, sí, pero aquí no me vale. Aquí no me vale. Vamos a hacer una cosa. Ahora sí. Ahora creo que sí que va. Ah, sí, genial. Ahora sí. Perfecto. Ben, entón volvo aquí. Doy a compartir. Aquí está. Este que te quiero compartir. Vale. Agora estou compartindo a pantalla, genial. Ves esta tipografía que é tan redondiña e que ten un pouco máis de carga de tinta na parte de abaixo e que os paus, ves os paus das Ls, por exemplo, que son un pouco máis longos, para un pouco para evitar confundilos con outras e para darlles a volta, pero en cambio, cando avanzamos, aquí está, por exemplo, a tipografía dos diálogos. ¿Sí? Aquí vai cargando esta. E de paso, en esta vemos tamén que xa empezamos a ver que hai cores. Que pasa a este diálogo que anda polo gris, negro, bueno, caracol, cara de col está verde, e logo está o gris en medio vermello. Isto fálanos, este color da tipografía fálanos de quen está falando. Vamos a ver un poquinho. Cando fala caracol, cara de col, pois o seu diálogo é na cor verde, porque é a cor do caracol.
Esta que é un pouco vermella e un pouco gris significa bueno, esta aquí está deste color, pero realmente no libro, porque o que acabo de descargar foi como unha primeira maqueta, non é o final. Isto que ahora vemos aquí en vermello e gris é un erro, no libro en sí está en color amarelo tirando ao ocre, que é a cor da abella, que é quen fala de este color aquí, de Dona Abella Rebella. Vemos aquí tamén o nome de cada, cando se nomea aos bechos, xa llevamos poñendo a cor que logo vai a ter o bocadillo do diálogo, non? A ver se nos vai cargando un pouquiño máis. Esa é a col xenealóxica. Sí, aquí este vermello de Xoaniña Boadoriña. A horta é moi perigosa e nós non podemos ir. E cando fala insecto pao, pois ten esta cor máis castaña do pao. Sí? Vemos, aquí vese claramente a diferencia entre a tipografía dislexi e outra tipografía máis clásica, e como aquí vemos as palabras que van como máis empaquetadas e aquí como se distinguen á perfección todas as letras. Sí. E aquí tamén está esta cor do cempés que presa tes, e identificamos á perfección quen está falando en cada momento. Voy a deixar de compartir pantalla. Ahí está. E con isto, claro, é unha maneira como de intentar conseguir que as crianzas non se desconecten da lectura pola dificultade que poidan ter ao ler. Pero logo quixen dar un paso máis, esa era unha débeda que eu tiña xa do libro anterior que fixera, que houve unha persoa invidente que me dixera: eu tamén quero coñecer as túas historias. E de feito, no primeiro libro, en Unha viaxe a Ruminantes, que foi un libro de poesía, fixéramos un CD con 8 dos textos musicados, pero claro, solamente eran 8. En realidade, se ninguén lle leía o libro, se ninguén lle lía, ela non podía coñecer toda a historia. Entón, o que decidín con este conto foi buscar unha maneira de achegar tamén foran invidentes o que o conto, ou se dixen antes, promover a lingua, promover o meu idioma, o galego, pois fixen un en galego, que é como está escrito o conto, pero para esas persoas que ao mellor son castelán falantes, pero que se queren achegar o idioma e teñen ao mellor dificultades con palabras que non entenden, ou bueno, pois certas dificultades, pois teñen tamén a opción, tendes tamén a opción do audiolibro en castelán. De feito, a descarga do audiolibro é gratuita, entras na miña web, ves audiolibro, darlle, descárgache automáticamente as dúas versións, en galego e en castelán, porque me parece bonito. Eu non o vou a imprimir en castelán, se algún día hai unha editorial que quere comprar os dereitos e quere traducilo, eu feliz, a cantos máis idiomas mellor, pero eu non o vou a facer, non é a miña idea, pero si me gusta isto de facilitar e de que a xente poida escoitalo en castelán, se é o seu idioma habitual, e lelo no propio libro, no propio conto en galego, para ir obtendo esa aprendizaxe das dúas linguas. Pareceme bonito e integrador. Que pasa? O libro, como vistes antes, o que ensinei na pantalla é moi colorido, que está ilustrado por Tania Solla, que é unha ilustradora pontevedresa. Entón eu decía, é tan colorido, é tan vivo, que me parece pobre deixar o audio conto soamente coa miña voz.
creo que necesita ser tamén enriquecido para ter esos mismos estímulos que temos visualmente cando o lemos, creo que de algún xeito teñen que chegar tamén polo oído. Entón, aliéime con Miguel Fraguas e con Fran Gorri, fixeron unha ambientación musical que vai acompañando a historia en todo momento e creo que a enriquece moitísimo. Tamén é divertido porque así podes escoitar as voces que ten cada un dos vechos e faise moito máis dinámico. A miña voz é a miña voz así como a estás escoitando é a que vai narrando a historia, pero logo cando aparecen os bichos transfórmanse e cada un deles ten a súa voz particular coas súas características e creo que tamén, aínda que non teñes ningún problema, creo que pode ser interesante e bonito pois escoitalo á vez que se vai lendo. Logo descubrín, tamén gracias a outra amiga, a miña amiga Ana, que tamén eh, logopeda, que resulta que a grabación parece ser moi útil tamén para que collan autonomía certas crianzas, para que non sempre dependan de un adulto que lles lea os contos, sino que poidan ter esa autonomía de ir escoitando e ir mirando. Pero logo tamén, cando hai certas dificultades, como poden ser crianzas con TEA, que ao mellor sí poden ler, pero non verbalizan, non din en voz alta o que leen, e isto de estar escoitando mentras un vai lendo, parece ser que lles pode axudar. Entón eu, que foi unha cousa que veo como a máis, descubrir que isto de que teña un audiolibro é máis útil do que eu pensaba, a min, desde logo, encantoume. Encantoume descubrir isto. Que máis che conto? Que non me quero perder, teño a miña escaleta aquí, porque logo remato e digo, ai, e non lle contei aquelo que tamén lle quería contar? Que ben me viña un pouco de auga. Vou parar un segundiño para ir a buscar un pouco de auga. Xa estou aquí de volta. Pois, falábache antes da importancia de promover o respeto e o amor pola natureza, e xa falei de como buscamos a coherencia, non? De que maneira se fabrica este produto que non deixa de ser un produto, non? Tamén temos en conta que isto non che dixen antes, pero como é un libro que queremos que se mire moitas veces, que se mire, se remire, se lle dé voltas, que poida pasar moito tempo desde que es crianza hasta que es adulta, buscamos tamén que teña certa resistencia, entonces que haxa certa calidade na materia prima que se escolle, e por iso baste fixar que este libro é un libro cosido, precisamente para buscar esta maior resistencia, que non se lle saian as follas, e cosido tamén con fío vexetal, tamén buscando, pois isto, a coherencia, que é unha palabra que a mí me gusta moito. Como facemos a través da historia? Pois unha das cousas que facemos é humanizar os insectos. Que dirás ti? Son insectos, hai que velos como insectos, sí, pero no conto, cando respetamos de algunha maneira as súas características e a súa parte de insecto, pero lle damos certas cualidades humanas, como a de falar, por exemplo, ou como a de ir á escola da Pola, que está no invernadoiro, o que facemos é como achegarnos máis a eles, incluso poder identificarnos, vernos reflexadas no que lle acontece a algúns de eses vechos, e iso tamén nos axuda como a sensibilizarnos coa biodiversidade e de algunha forma a respetala máis. Eu isto vexo moitísimo, eu vexo moito nas crianzas, que logo me mandan fotos con berzas cheas de caracois, porque claro, un caracol é un caracol,
pero si nese caracol ti ves ou che recorda a caracol cara de col, que ese animaliño co que ti empatizaches, co que ti te identificaches, porque a veces tamén che pasan esas cosas que lle pasan a él, pois vas a ter un trato diferente, vas a ter unha ollada diferente cara ese caracol que o mellor antes pisarías sin ningún remordemento e de repente pois buscarás apartalo para que non lle pase nada e poñelo en outro lado na herviña, sí? Pero que isto este paso ya está a xente adulta que despois me decían, queres ver que agora cando vou meter o coche de noite teño que andar a apartar os caracols porque non me atrevo a pasarlle coa roda por encima. Eu, pois, mira ti que ben, sí? Porque isto axúdanos a activar algo co que ou ben nacemos ou desenvolvemos desde moi bebés, que é a empatía. E que a veces se vai perdendo, así, curiosamente, polo camiño da vida. E é importante recuperar a empatía. Non solamente a empatía con outras persoas, que tamén, sino que a empatía cos seres vivintes, cos animaliños, coas plantas, incluso cos inertes. É dicir, si eu vexo unha pedra, non teño por que darlle unha patada. O mellor vexo unha pedra grande e o mellor pois podo ir a ver. Por un lado, si ten un petróglifo, por exemplo, pero tamén podo ir a ver que hai. Non sei se vos parastes a mirar cando hai estas pedras que teñen musgo, se te paras a observar, xa co que se ve, xa ves que aí hai un ecosistema propio, aí hai un mundo aparte deste no que nós vivimos, pero claro, se logo ademais ves un documental en donde te enseñan o que realmente hai aí, a biodiversidade, a cantidade de bichiños que hai dentro de unha peza de musgo ou destes pequenos fentos, de estas ervas que nacen nas pedras, é un bosque en miniatura. E esas cousas eu creo que nos podemos achegar gracias a este tipo de contos que nos conectan, que nos fan conectar con estes bichiños como seres sentintes. Creo que me acabo de inventar a palabra esta, ¿no? Como seres que sinten, como seres que viven e que son importantes para o noso planeta e para nós, aínda que non nos saibamos, son moi importantes. Ademais de todo isto, outra cousa que falaba ao principio é a aprendizaxe emocional. Cada historia, tanto Laia como Caracol cara de col, traen unha aprendizaxe emocional, ademais de esta que podemos ir sacando de todos esos pequenos recovecos. Caracol ten cara de col. Isto é o que hai. Criouse nunha col, comeu sempre col, súa nai e seu pai caracois criáronse nunha col e comeron sempre col, seus avós e súas avós caracois criáronse nunha col e comeron sempre col, súas bisavós e bisavós, os tatravós e tatravós, eu que sei cantas xeracións de caracois que se alimentaron dunha col, pois acabouse poñendo cara de col. Isto, o que lle acontece a caracol cara de col é que o ve como un defecto. E hai parte dos seus compañeiros bichos que se meten con el, que se rín del, e chamanlle caracol cara de col con sorna. Entón, el chegou a detestar ese alcume, non soporta que lle chamen de esa maneira. Para ele é un gran defecto ter cara de col. Esta dinámica en donde vemos pois a esta persoa con un complexo que parece que atrae como, non sei, como mela as abellas aos acosadores de ai, ten un punto débil, aí vamos a meter o dedo. E ainda encima isto fai
se retroalimenten ese problema que ten, que decir, que estos acosadores agravan moitísimo máis este complexo, dificultan totalmente a vida para este caracol. Logo hai quen o defende e quen lle di pasa desta peña, como Xoaniña Boadoriña, por exemplo, que é moi expelida, ou Miñoca Mazaroca, que o fai de unha maneira máis tranquila, pero dille, a ver, se total das cara de col, vamos dicindo, acéptao. O caso é que despois hai outros que están ali de observadores, pasan desapercibidos, como o insecto pau, por exemplo, ou Cempés que presa tes, que ese anda máis cos que se meten con el, que son mosquitos señoritos, escarabello vermello, esos métense directamente con el. Cempés que presa tes anda con eles, pero non se mete directamente con el. Pero sí que está un pouco máis nesa panda. Eu creo que isto o vemos en un montón de sitios, non solamente nas escolas, sino nos grupos sociais de persoas, en calquer espacio, en calquer traballo, vemos este tipo de perfiles. E a través de esta historia podemos ver reflexadas a nós mesmas en algún de estos papéis e ás persoas do noso entorno tamén en algún deles. E tú podes nos axudar a reflexionar, porque para iso estes contos son realmente, pues son fábulas ou son metáforas da propia vida, non? Cando Dona Abella Rebella lle fala desde a súa sabiduría, porque Dona Abella Rebella é a mestra da escola da Pola. E fálalle dende a súa sabiduría que non é nada malo ter cara de col, que as coles son moi ricas, que son moi necesarias para os gasterópodos como el, pero tamén para os humanos e para moitos outros insectos ou incluso especies. Isto para el é, bueno, sí, o que te dixas, pero eu son caracolas secas, e a punto. Claro, a ver, un caracol que unha das cousas polas que se caracteriza é por ir deixando un rego de baba, deixar botando para que se metan con el, querer que lle chamen caracolas secas, e deixando unha baba toda ali por onde pasa, pois moi as secas, igual non é. O que acontece é que vese ante un reto. Estou me atrevendo a falar así porque entendo que se estás vendo isto é porque coñeces este conto. Entón, entendo que non che vou a facer iso que agora lle chaman spoiler, que non che vou non che vou a fastidiar a historia. Se non o liches, igual podes parar aquí, ir a lelo e logo volver. Tamén pode ser interesante. Que acontece? Pois que aparece un reto no que estes dous, mosquito señorito e escarabello vermello, tentan a caracol cara de col para que saia a horta. Eles van a sair. Saen porque escarabello vermello flipa coas patacas. E claro, as patacas non están dentro do invernadoiro, están fora na horta. E mosquito señorito, porque si quere sobrevivir ten que ir a buscar algún animal por aí para chuchar algún mililitro de sangue. Pero claro, azúzano porque din, este pailán non se vai atrever a sair e se sae, ainda nos botamos unhas risas, non? Entón azúzano, os outros Xoaniña, Boadoriña, Miñoca Mazaroca, dinlle que non, que iso é moi perigoso, que a mestra sempre di que dentro do invernadoiro temos canto precisamos, que a horta é moi perigosa para nós, pero el chegou a un punto no que está tan farto do seu alcume e detesta tanto que lle chamen cara de col, que ante a promesa de si ves, deixaremos de chamarte caracol cara de col e chamaremos de caracol a secas. Non se puido resistir.
con todo o medo do mundo, encheuse de valor e saíu á horta. Claro, cando están na horta, de repente aparecen os perigos dos que falaba Dona Abella Rebella, que é moi sabia Dona Abella Rebella. E resulta que eles non tiñan unha solución, nin un plan, nin unha estrategia preparada para sortear, nin siquiera pensaron, eran inocentes, nin siquiera pensaron no perigo que lles podería asaltar. Nese caso era un paporroibo, que parece o malo do conto, pero aquí non hai nin bons nin malos, os paporroibos comen insectos e punto. É o que hai. E a natureza é así, e a vida é así. E os caracois rillan nas leitugas e máis nos repolos, e os escaravellos nas patacas. É así. Entón, claro, para eles é un perigo inminente que ande rondando un paporroibo por ali. Gracias a que se salvan? Sálvanse gracias á valentía do caracol, pero non somente á súa valentía. A súa valentía non valería de nada se el non tivese cara de col para poder camuflarse. É dicir, que esta solución veu dada, sí, por unha condición propia que é a súa cara de col e logo por un arroubo por decir non o penso e esta é a solución máis viable. Isto de camuflarse dentro dun repolo, dentro dunha col, é tamén moi interesante porque esta idea ocorreuselle a él, pero non se lle ocorreu porque sí. Ocorreuselle porque isto aprendeuno de Insecto Pau, que é un insecto, un compañeiro que pasa moi desapercibido nesta historia. Tamén nos pasa moi desapercibido xeralmente na vida porque se camufla moi ben. E Caracol Cara de Col resulta que é moi observador. Con eses olliños que ten, que miran en todas as direccións, é moi observador. E el sabía que Insecto Pau facía estas cousas de quedarse moi quieto, moi quieto, moi quieto, moi quieto. E pasaba totalmente desapercibido porque simulaba un pau. Isto, cando os outros celebran, ¿no? Que bueno, el quedou se quedo dentro da col, os seus compañeros meteronse dentro da súa cuncha, chegaron ao fondo, o paporroibo veu petiscar por ali, pero non conseguiu chegar ao fondo, e Caracol Cara de Col pasoulle totalmente desapercibido, non o viu. Aquí, eles celebraban, ¿no? Que foran salvados pola cara de col do caracol, non? Pois viva a cara de col do caracol. Pero en realidade foron salvados pola cara de col, pola valentía que o caracol sacou, polo seu compañeirismo, porque el podería meterse el dentro da súa cuncha, quedarse ali quietiño e o resto que se buscaran a vida. Pero el buscou unha solución a protexer o colectivo. E, por último lugar, tamén foron salvados gracias ao que, sin darse conta, lle ensinou outro compañeiro. É dicir, que hai moitos elementos, non é solamente a simple cara de col do caracol. E aquí volvemos a falar da importancia de cooperar. Igual que se cooperou para chegar a este libro aquí, entre eles cooperaron para poder poñerse a salvo. Un avisou, o outro tuvo a idea, saleuse, os outros meteronse. Houbo un traballo en equipo e que logo recoñeceron e valoraron. Que pasa? Cando eles volven ao invernadoiro e lle contan esta historia aos seus compañeiros, claro, vemos por un lado como a Cempés que presa se lle escapa chamarse de novo Caracol Cara de Col e se dá conta para e descúlpase
E como xa caracol cara de col, por un lado cantas veces, como este cempés, cantas veces entramos na inercia de algo sin pararnos a pensalo, e cando parou a pensar dixo, ui, perdón, caracol, non? Esta importancia de non actúes en automático, párate a observar, párate a ver que dis, como te comunicas, como falas das persoas, neste caso dos bichos, como falas dos compañeiros, e observa e reflexiona sobre eso, e se tes que corrixir algo, corríxeo. Pero logo este traballo que fixo Caracol, cara de col, de decir, non importa, espérate, que eu me estaba avergoñando desto. E resulta que isto precisamente salvounos a vida a todos, non solamente a mí, sino a todos. É algo que eu puden utilizar para un ben común, non solamente para un ben propio, sino para un ben común. E aí é donde de repente eso toma sentido, deixa de ser un defecto para ser un potencial. Ese un potencial que soamente el ten e que pode compartir e poñelo en beneficio do colectivo, en beneficio do social. Logo xa é cando chega, pois, Volvoreta non para quieta, e temos esta anécdota tan pavera donde se quere facer o fachendoso, non? Isto tamén é interesante de ver. Como por medo a unha ollada externa, a veces queremos escondernos e outras veces nos subimos arriba querendo aparentar, non? Unha cousa. E isto podenos facer reflexionar sobre como me inflúe a min a ollada externa. Por iso eu digo que neste conto sí que se traballa o valor da amizade, da cooperación, do compañeirismo, pero tamén se traballa o autoconcepto, o de ser capaz de darme eu o meu valor. E ese valor que eu teño, que activa un potencial en min, logo poñelo ao servicio dos demais tamén. E creo que isto, se todos facemos así, o que acabamos é construindo pois unha sociedade moito mellor. Para traballar todas estas cousas pódense facer de moitas maneiras. Eu podo traer algunha idea aquí, pero eu estou segura que ti que me estás escoitando se che van a ocorrer un montón de formas para traballar todas estas cousas con este conto. Moitas veces pregúntanme, para que idade ese? E eu sempre digo o mismo, de 0 a 100. Porque en realidade é un conto que ten bastante texto, pero a miña experiencia é que hai moitas crianzas que non saben ler que adoran este conto. Inicialmente supoño polas ilustracións, pero pásame tamén con Laia. Pero logo, cando llo contan, conectan coa historia. A parte do fermoso que é cando unha persona lle conta contos a outra e ese vínculo e esa conexión que se dá, non? Que é maravillosa. Pero, por exemplo, en crianzas pequenas, pois podemos facer dinámicas tipo poñer un montón de materiais a disposición e agora construe o teu caracol. Pois, por exemplo, o mellor, pois a base pode ser igual, pode ser unha base de cartón ou de cartulina, que cada quen teña a súa, pero logo que teñan pinturas, fieltros, algodón, bueno, pegamentos, claro está, colores, témperas, distintas cousas, distintos materiais, e que cada unha das crianzas, pois a súa maneira, vaya poñéndolle a forma e a cor ou as cores que desexe ao seu caracol, e logo que o mostre, no? Que poidan mostrar orgullosos como é o seu caracol, o que eles queren, como eles se sinten ou o que eles se inventan, no?
tonteríamos. Si logo os colocamos pois, nun mural ou nun fieltro que podamos pegar con velcro, por exemplo, e vemos toda esa diversidade de cores, de texturas, de formas, as crianzas xa están aprendendo un mundo de cousas aquí sobre a diversidade, sobre o que ten de particular cada quen, sobre o valor, o valor que nos damos a nós mesmos e que logo nos atrevemos a compartirnos desde o que somos original, distinto aos demais. Non? Logo podería ser, por exemplo, xa avanzando un pouquiño máis na idade, pois como un diario de experiencias. Aí xa vamos a ver quen se sinte identificado con algo do que lles pasa a estes bichiños. Porque a miña experiencia, cando vou a contar o conto, é que un montón de crianzas levantan a man e me din a mí tamén me pasou como a Caracol. Pásame con pásame con Laia, igual. Entón, que poidan contar esa historia que a eles lles pasou, que lles sona parecida a esta que trae o conto, e que poidan intentar identificar como se sentiron cando lles pasou eso, por exemplo, e que o resto do grupo poida facer ese exercicio de escoita. Aprender desde ben crianzas esa escoita activa en donde escoitamos, non opinamos, ni xulgamos o que está dicindo, nos escoitamos atentamente, podemos empatizar e logo reflexionar ou facelo ao revés, escoitar, reflexionar sobre isto que está dicindo e logo chegar a empatizar con esa persoa e poder ver eu en que momento sentín algo similar ou que outra cousa eu sentín ou que outra cousa a mí me pasou que me fixo sentir algo que me apetece contar e xerar esos espacios de confianza, esos espacios de escoita en onde traballamos moitísimo a empatía e traballamos moito esa creación de espacios seguros nos que poder compartir, que son importantísimos. Ben, hai un montón de cousas que poderíamos facer que o mellor teñan unha utilidade, ¿no? Dentro da historia. Igual que podemos traballar co vocabulario, porque aparecen, dependendo en que cursos estea, pois aparecen palabras, pois isto, como gasterópodo, como brasica oleracea barca pitata, que son palabras que ao mellor pois non son tan habituais e nos axudan a ir enriquecendo o vocabulario, por exemplo. E logo, xa pensando en máis maiores, para eses que creen que esta é unha historia para nenos pequenos e que se lle queda, o mellor hai que darlles esa labor precisamente de vale, hai este conto que ten unha historia que é máis infantil, entón o reto cal é? O reto é ler a historia e dime que emocións se moven na historia ou que cousas lle poderíamos enseñar a unha crianza a través de esta historia, que se poñan en ese papel máis adulto de, vale, pois leo este conto de nenas pequenas digo, vale, pois este conto axuda a aprender pois isto sobre empatía, e por que? Pois por isto, por aquilo, que poidan facer a análise desde unha perspectiva xa máis maior, máis desenvolvida, que poidan facer a análise e que non deixen de sacarlle partido a este libro porque sexan maiores, sino todo o contrario, que aprendan a identificar a través de que historias podemos axudar a outras persoas. Podemos axudar a activar o seu potencial e unha vez que teñan como elaborado a que cousas pode axudar esta historia, logo é cando se lles pode decir, vale, e todas estas cousas
ti que tal as tes colocadas. Entón que fagan ese traballo de introspección, é dicir, e preguntar, imagínate que digo, pois pode axudar a traballar a autoestima, ou pode axudar a traballar pois, a loitar contra o bullying, o respeto entre os compañeiros e compañeiras, non sei que, tal. Vale, perfecto, fantástico, tal. Vale, e agora ti, en que grado está a túa autoestima? Ou en que grau está o respeto que recibes dos teus compañeiros e compañeiras, ou o que das, é como levalo a esa visión introspectiva que nos pode axudar a medrar tamén. Non tan directo como mellor as quenzas máis pequenas que leo este conto e xa o traigo a min, non. Analízamo como se fora para outros e despois, cando tes esa esencia dos aprendizaxes que pode haber, pum, traeos a ti e busca en ti canto hai de isto e como está de colocado dentro de ti estos aprendizaxes. E creo que pode ser moi interesante. Xa vedes que a mí me gusta exprimir ao máximo. Mira, eu cando era pequena, e agora ás veces tamén, exprimía a laranxa para facer zume, por exemplo, ou un limón, exprimía e eso non o tiraba. Quitáballe toda esa pulpa que quedaba, esa piel, e comíame eso. E cando eran os limóns, facíamos o zume de limón, logo botábamos de azúcar, comíamos eso que é horrible, non o fagades nunca, pero eu facía de pequena, estaba máis riquísimo, e despois comíame toda a pulpa do limón, quedaba solamente o que é a cáscara de fora, co branco. Creo que é eso que eu facía cos limóns e coas laranxas. É o que fago con casi todas as cousas, pero sobre todo cos libros. E especialmente cos contos ilustrados, que adoro, que son para todas as idades, que todas as persoas podemos sacar algo de un conto ilustrado. Sabes que desde o papel que se utiliza ata a tipografía que ten, ata a historia que conta, de todo podemos sacar algo. E esta é un pouco tamén a miña misión e por eso se chama a colección Obxectivo Alambique. Porque o meu obxectivo na vida é ser como un alambique, que ese aparello que saca a esencia das cousas, das flores, das plantas, pero non solamente eso, sino que é capaz de, a partir de un material de refugallo, como pode ser o bagazo, o bagullo, as uvas, sacar algo como a caña, que é capaz de conservar aquilo que lle metas dentro, aparte de ter múltiples usos. Eu quero ser un alambique. Eu quero sacar a esencia de todas as experiencias da vida, incluso daquelas que eu creía que xa non valían para nada. E con isto, e con este final, quero darche as gracias por chegar hasta aquí, por dedicar este tempo a escoitarme, o gallá que che servira, o gallá que leves á práctica algunha destas cousas que compartir contigo, o gallá que cara de col, estea de algunha forma na túa vida e que o poidas compartir con moitas persoas pequenas e grandes. Despídome e mándoche unha aperta moi grande. Gracias, gracias, gracias.